A ver, agora sí. Sí, non sei por qué. Creo que, non sei se terá que ver coa actualización de Windows, porque actualicei o Windows 11 e cambioume moitas cousas. Actualicei no susto, mentre estaba comendo, deixei-no aí actualizando. E creo que me cambiou a configuración de algunhas cousas. Debería ter como no son, quizáis configurado outra cousa. Agora sí, bueno, menos mal. Menos mal, tiven que poñer o micro outra vez. Non estaba como por defecto. Así que non me estaba escoitando nada. Estabas poñendo aí en ruso que pon aí? Bunte. Non sei que pon aí, Estou tratando de ler aí o cirílico de Puskis, pero non sei que significa. Pon hola, Hola. Vale, moi ben. Moi ben, pois hai que telo para outra vez. Bueno, entón estaba falando, pero estaba falando para min mesmo. Mal imos así, mal comezamos o día. Nada, estaba comentando, como vedes aí na imaxe, que hoxe imos empezar facendo algo un pouco diferente, que é este mapa de localidades que teñan que ver con Simon e Garfunkel, porque, bueno, están xusto nestes días facéndose os 80 anos, que tanto un como a outro. Podemos incluso botar unha ollada ao curioso que teñen unha diferencia de idade bastante curta, é dicir, que son prácticamente das mesmas semanas. Non? Podemos observar aí que Paul Frederick Simon, así a ollo, lese algo así como Drapsbuit. Non tiña nin idea de que era así. Pois para dicir hola ben complicado, non? Para os rusos, dicir hola, para eles supoño que será fácil, pero non parece así. É a típica palabra que en case todas as linguas é algo moi curto, moi breve, non? Pero os rusos complican a vida, Despois, claro, é normal que despois escriban as novelas que escriben. Se para decir hola se lle fai falta iso. Claro, privet, eso xa en confianza, en unha cousa máis coloquial. Claro, sí, eso de privet sí que o coñecía. Pero outro é como máis formal. Non sabía. Está ben saber ruso, saber cirílico. Para o yogués é moi útil. Moi útil saber. Sabendo cirílico é como se consiguen as medallas de ouro aí en Ucraína, en Rusia, en Kirguistán, en Bulgaria, en Serbia tamén. Así que moi ben. Nada, pois dicía, Paul Frederick Simon naceu 13 de outubro do 41, así que a semana pasada fixo 80 anos. Claro, por logo tes os ouros, lóxicamente. Se non, como vai ser? Todos os ouros xa ten mérito. E Art Garfunkel aínda non fixo os 80 anos, pero fainos dentro de pouquiños días, o día 5 de novembro. Aí temos a Art Garfunkel, cantante americano, poeta e actor, tamén foi actor. Eles contan unha broma, Paul Simon conta a veces unha broma de que cando ele era un bebé de días, que xa lle dicía a nai de Garfunkel, de Art Garfunkel, que xa se estaba sentindo un poquinho só, que a ver se facía o favor de nacer dunha vez. Porque, claro, querendo decir como que a súa amizade foi moi intensa durante, polo menos, eses 10 anos de dúo, incluso algo despois. Eu estaba tamén mirando, curiosamente, que a página de Paul Simon, casi non me acordaba, a página de Paul Simon na Galipedia fun eu que a fixen, creo que se pode ver aquí. Onde é que se pode ver aquí nesta? Imos ver a historia. Esta é o historial da página de Paul Simon na Galipedia. Entón, se imos cara atrás, moi atrás, 29 de agosto de 2007, ás 13:53, é dicir, xa pasaron 14 anos, este recibir son eu, aí estou eu cos meus datos de, bueno, naquel tempo, casi a prehistoria do internet, non? A Galipedia, axudando a facer a Galipedia. Bueno, vexo que hai actualizacións posteriores, claro. Eu fixen a primeira, digamos que a inicial, e despois, claro, vanse actualizando con engadidos, con modificacións, pero, bueno, parece moi curioso tamén. Tamén valeume para recordar esa páxina de Paul Simon, non? O que fun poñendo eu, claro, aquí engadiron máis cousas, non? No 2007 non había os menús que se colocan nas biografías, e ben estas cousiñas que hai por aquí a dereita, que está ben, porque aí ben resumido un poquinho que é a vida de Paul Simon. Paul Frederick Simon, aquí, data de nacemento, nacido en Newark, New Jersey,
Aquí aparecen as tres mulleres que tivo. Bueno, está casado con Eddie Brickell. Primeiro non están ordenadas aquí. A primeira foi Peggy Harper, foi a primeira muller. Despois foi Carrie Fisher, a famosa Carrie Fisher, a princesa Leia da saga do Star Wars. E por último, Eddie Brickell, que é unha cantante coa que está casada na actualidade. E aquí están os fillos. Harper Simon, que é o maior de todos, do primeiro matrimonio, creo que ten algúns anos máis que a min. Sí, non sabía, estivo casado coa princesa Leia, sí, certo, sí. Estivo casado coa princesa Leia, non tiveron fillos, estiveron casados precisamente nos anos da rodaxe polo menos do retorno do Jedi, ou do Jedi, nesa época estaban casados. Despois separáronse. E Carrie Fisher, nun deses monólogos, claro, que crash, non? Certo, de todos, un poquinho daquela época, xa, imagínate como podía ser. Eres novo, pero os que somos desas épocas, eu era neno cando vin o retorno de Jedi, vino a estrea no ano 83, o que foi. Eu tiña 10 anos. Hai un deses monólogos que facía Carrie Fisher fantásticos. Hai un no que fala de toda a súa vida, non me acordo moi ben como se chama, non sei se aparecerá por aquí. E fala de Paul Simon, fala bastante ben de Paul Simon. Fala mal de outros, de Paul Simon solta algún chiste. Claro, viviu un feliz matrimonio, feliz matrimonio, a mellor é moito dicir. Feliz matrimonio, acabou como acabou tamén. Non sei se aparece por aquí algo dos seus... claro, todas as películas nas que participou, Carrie Fisher. Aquí están estes, sí, debe ser un destes, non? Estos son musicais. Non sei, hai unha especie de... como se fose en teatro. Vaya listado de ex. Vaya listado que ten aí de ex, sí, tamén é certo, a Carrie Fisher. E fala dele, é moi interesante ese, moi divertido, porque fala un poquinho tamén da súa nai, do seu pai, eran xudeus os dous, Fisher, Simon, pois os apelidos xa o din todo. Así que aquí temos Paul Simon, e podemos botar en ollada a página oficial de Simon & Garfunkel, porque aquí tamén hai moita documentación dos álbumes, de moitas fotografías, a historia de Simon & Garfunkel é moi interesante. Se chega a pillar o Tinder, que queimaban o Tinder, non? Naquela. Eu levo escoitando o Simon & Garfunkel desde que son neno, realmente. Unha casete dos meus pais, acordome de escoitalo no coche. Despois eu, ao final da miña adolescencia, empezome a interesar por as cancións de Simon & Garfunkel, empezo a entender as letras, porque ao principio os meus pais tampouco entendían as letras, sabían a música, das cancións máis coñecidas que coñecemos todos. E despois eu, cando fago os 17, 18 anos, máis ou menos, que empeza un xa casi como a coller un camiño particular. Os 14 anos un é dunha maneira, e os 17, polo menos eu, xa era unha maneira completamente diferente. Empecé a entender as letras das cancións, empezoume a interesar, empecé a comprar os discos. Ainda me acordo en Ourense de ir a comprar o vinilo do primeiro disco de Simon & Garfunkel no ano 90. E recordo pasar as tardes escoitando e lendo as letras. Eran letras moi impactantes, porque as letras que falan das cancións desa época falan da incomunicación, falan tamén dos suicidios, da incomprensión. Hai letras, incluso en veces un poquinho fortes, non? E cando estás nesa etapa da adolescencia, descubres aí que aparte desa música detrás había algo máis que unhas melodías moi traballadas, senón que había realmente letras moi coidadas. Se un día vos interesa, pois eu recomendo vos que vos metades tamén simplemente a ler as cancións de Paul Simon, que eran todas de Paul Simon. Moi boas letras, a verdade. E todas son de Paul Simon, porque Paul Simon realmente é o artífice do dúo. É dicir, Garfunkel, unha gran voz, ese talento que el tiña para cantar e para armonizar as dúas voces, pero as cancións son todas, absolutamente todas, de Paul Simon. Incluso despois, cando se separan no ano 70, Paul Simon continúa tendo unha carreira exitosa, moi diversa, moi variada, e Garfunkel, aínda que segue sacando algúns discos, lógicamente a súa carreira non é exactamente igual, non? Despois Garfunkel, non sei se tamén sabedes que nos últimos anos, hai bastante tempo, el tivo un problema de voz, unha perda das cordas vocais, non puido cantar prácticamente desde fai bastante tempo.
trataron de reunirse varias veces, conseguiron algunha vez, creo que a última foi casi no 2003, e máis recentemente intentaron reunirse, pero, lóxicamente, Garfunkel xa non pode cantar. Paul Simon xa, con os 80 anos que ten, pois tampouco, pero a Garfunkel xa desde hai tempo non canta por ese problema que ten nas cordas vocais. Entón, as letras son todas... Exacto, as letras son todas de Paul Simon, todas, absolutamente todas. Por tanto, aquí, como vemos a página oficial de Paul Simon tamén é interesante, porque, xa digo, anos 70, que coincide tamén con outra separación famosa que é a dos Beatles, non? Prácticamente ao mesmo tempo coincide a separación dos Beatles coa separación de Simon e Garfunkel. Anos 70 aproximadamente. Paul Simon tamén conta sempre que a relación dentro do dúo empezou a complicarse por dous motivos fundamentalmente. Garfunkel está metido no cine, quere facer películas, actúa en varias películas, en algunhas de Mike Nichols, a que fai no Catch-22 e tamén na de Coñecemento Carnal, que deses anos. E, ademais, Paul Simon empezase as mulleres tamén influen. Neste caso non sei se tanto as mulleres, porque os matrimonios estes que tiñan non eran así como moi problemáticos. Pero o que sí que lle molestaba a Paul Simon é que a relación que el tiña era como triangular, porque había o produtor, Roy Halley, Art Garfunkel e Paul Simon. E as cancións eran del, pero as decisións botábanse a tres bandas. E entón el acabouse queimando un pouquiño porque as cancións súas eran modificadas se Garfunkel e o produtor se poñan de acordo, cambiaban as súas cancións. E entón eso, claro, durante un tempo el foi no tolerando, pero chegou un momento que xa estaba un pouquiño farto. Por exemplo, unha canción moi coñecida que é a de Boxer, a de Lai La Lai, a que ten esa prolongación moi longa de Lai La Lai, eso realmente é unha decisión de Garfunkel, máis ben que de Paul Simon. De feito, Paul Simon na actuación, cando fai en solitario, el canta diferente esa canción. É a súa canción e canta como el quere, non? Entón, aí, bueno, lóxicamente, son as típicas liortas que hai dentro dos dúos. Eu sempre di, para min, Simon Garfunkel éramos tres, di Paul Simon, cando fala deste tempo. Bueno, podría estar aquí falando, se levo escoitando, lendo, cousas de Simon Garfunkel, sobre todo de Paul Simon, indo a concertos durante tantos anos, o que non podría contarvos eu. Teño por aquí unha cousa que sei que gardo con bastante cariño, se vedes por aí, é a entrada do único concerto que fixo Paul Simon en Galicia, que foi na Coruña no ano 91. É dicir, fai xa eses 30 anos. E eu tive a sorte de estar ali vendo a actuación de Paul Simon. Que agora en YouTube están os vídeos colgados dese concerto que deu na Coruña. Foi a única vez que Paul Simon actuou na Coruña. Incluso, de tanto lo que estou un poquinho por Paul Simon e pola música, fui unha vez a Milán no ano 2011 a ver tamén un concerto dele en Milán, na Arena Cívica de Milán. Vale, pero se máis rodeos, imos ir ao mapa a ver que 5 localizacións saen e a ver se somos aí quen de identificar as localizacións. Seguramente das que aparecen aí, aínda que non se sedes moi fans de Simon Garfunkel, algunha delas coñecerelas seguro. Así que vou cambiar de escena. A ver se sai aquí o Chatgesser. Como non saian pontes, bueno, pero tamén hai pontes, mira, porque tamén hai pontes, a ver, decía por aí o Recuncho Gamer nun tuit que me contestaba a min, claro, Stamford Bridge, pode ser, non sei, bueno, por cerca de Stamford Bridge hai algunha, porque algo ten que ver tamén con ese sitio. Pero decía o Recuncho Gamer en Twitter, que contestoume un tuit dicindo, claro, despois das pontes, ves con Pontes sobre Augas Turbulentas, que é unha das cancións máis coñecidas de Simon Garfunkel, de Bridge over Troubled Water. Dicía que todo moi fiado. E dice, bueno, verdad que non me dera conta, pero é certo, non? Unha das cancións máis famosas, a última probablemente máis famosa do dúo, é a de Bridge over Troubled Water. Realmente a carreira de Simon Garfunkel, as cancións máis famosas, o primeiro gran éxito é O sonido do silencio, e a última, A ponte sobre augas turbulentas. Digamos que nese intermedio veñen todos os álbumes de Simon Garfunkel. As dúas cancións, como dixen antes, son
son escritas polo Paul Simon. Vale, imos buscar o mapa e a ver que nos aparece. Teño no mapa tamén, fun facendo unha lista de localizacións explicando un poquinho por que está ese sitio, que sentido ten que apareza no mapa. Aquí temos o mapa, Paul Simon. Puxenlle Paul Simon porque realmente vai haber localizacións que sexan propias de Paul Simon e outras de Simon e Garfunkel, pero todas relacionadas polo menos con Paul Simon. Por iso poño aí lugares da vida e das cancións de Paul Simon, porque son todas dele. Lista dos lugares e observacións nesa ligazón de un documento de Google no que poño as 45 localizacións coa súa explicación. Por se alguén quere xogar noutro momento e ten curiosidade de por que aparece ese sitio. Algúnha ponte haberá, sí. E hai algunha máis de cancións que falan de ponte. Hai algunha que ten nome de ponte, a canción incluso. E hai unha ponte concreta que hai nun sitio. Bueno, vos imaginades tamén que a maior parte das localizacións van ser no mesmo país, pero non todas, non todas. Imos darlle a ver que sitios saen. Xa digo, poden ser lugares da vida ou poden ser tamén cancións, lugares onde deron algún concerto, algunha cousa que este relacionada directamente con Simon e Garfunkel. Imos darlle aquí, a ver se vai todo ben. Aquí temos, vale, vese ben. Vale, empezamos coa primeira localización. A ver se polo entorno, polos letreiros, podemos saber. Vou facer aquí, como facemos sempre, un 360. Bueno, vemos aquí escaparates, parece que é todo do mesmo. Hai unha placa aquí. O que pasa é que esta placa non ten nada en relación con Paul Simon, ni menciona Paul Simon ni nada. Fala aquí de pioneiro, non sei que significa isto de diving helmet, non? Helmet, casco, diving, que bucea, non? Live and work, non sei o que. Pero non nos liemos neso porque realmente aí non ten nada que ver. Seguimos a panorámica. Por aquí. Por aí temos tamén letreiros con algunha indicación. E por aquí é o que temos. Vou dar por aí para que os teñades se queredes xogar o mapa, senón non vos aparece a ligazón. E podo facer zoom, a ver se hai por aquí letreiros para facer zoom. Bueno, o país parece que neste caso non é difícil de atopar o país, non? De identificar o país. Agora, saber onde estamos é máis complicado. Hai aquí unha tenda de guitarras. Creo que hai máis dunha tenda de guitarras. Hai esta e aquí hai outra. E de pianos. E aquí tamén hai outra cousa. Regent Sounds Studio. Dovos tempo aí se queredes probar onde pode ser. Se alguén non sabe como se xoga, explicámoslo, que é moi fácil de xogar. Somente hai que entrar nesa ligazón que puxen aí, ese mapa, e marcar o sitio máis aproximado posible do lugar no que estamos na imaxe. E despois compartir ese susurro, ese whisper que se crea, compartilo aquí no chat. Co cal non hai que ter nin conta, nin hai que ter nada, nin hai que saber nada, nin hai que ser experto en nada. Simplemente, pois eso, probar. Busquis xa marcaches e pasou algo aquí que non te colleu así, non vi aquí sí. Marcaches, acertaches país, un poquinho máis lonxe do sitio. Damos algún de tempo máis, por se alguén máis, non sei se hai alguén máis por aí, aparte de se non sei se Repolete está xogando. Non está mal. Not bad. Vale, imos dar un poquinho de uns segundos máis, por se alguén quere probar, se Repolete quere intentalo. Decídime, se queredes que amose algún sitio especial, algunha parte, pois eu para eso estamos. E nada, imos ver que relación ten. Doulle, vale, moi ben. Vale.
Pechamos aquí. E estamos en Londres. É a rúa Dinamarca, Denmark Street. O que pasa é que non sei moi ben en que parte de Londres é. E imos ver por qué. Vamos marcar polo centro de Londres. Por aquí, Soho, máis ou menos por aquí. Aquí está esa rúa, Renaissance Studio. Aquí foron os estudios donde que contrataron a Paul Simon cando Paul Simon era moi novo para facer unha xira por Inglaterra. É dicir, Paul Simon realmente en Estados Unidos, cando aínda non era moi coñecido, el estaba un poquinho farto de moitas cousas e marchou a Inglaterra. E en Inglaterra era descoñecido, tocaba na rúa, tocaba no metro, tocaba tamén en París, tocaba onde podía. E conseguiu aí que o contrataran para ir facendo xiras por toda a Inglaterra. Ese foi un poquinho o inicio dun Paul Simon que tiña uns 20, 21, 22 anos aproximadamente. É curioso porque el fixera a canción do Son do Silencio xa a fixera, pero non tivo moito éxito. Cando ele está en Inglaterra, descubre que a canción foi editada con outro arranxo, con outra instrumentación, ten moitísimo éxito, chámano a Inglaterra e di, mira, que a túa canción está sendo un éxito. Entón, el regresa de Inglaterra e cando empeza a historia realmente de Simon e Garfunkel, non? El, realmente aí houve un xiro de guión bastante importante. Por esa a razón desa localización en Londres. Vale, imos con esta que non ten nada que ver, como podedes ollar. Temos bandeira. Imos ver que hai ao redor. Pois o sitio xa se ve claramente que tipo de sitio é. Agora, que parte deste país é? A mellor tamén se pode coñecer un pouco polo ambiente, aí como por estes edificios. Aquí hai bandeira tamén, a parte do país, hai outra bandeira debaixo que eu non a identifico, non sei se alguén a coñece, pero a mellor axúdavos a, polo menos a chegarvos ao lugar. E mentras vos dou algúns segundos, vou buscando aquí outra cousa para explicar por que este sitio, que ten a súa historia. Se a bandeira dos estados son bastante... Eu non son capaz de aprender, además, como son tantas, pode que algunha queda un pouquinho grabada, pero hai xente que as domina e eu de logo non. Son moitas, ademais que moitas veces nas imaxes non se ven completas, vense unha parte, entón xa é un poquinho confuso. Eu esta bandeira, de logo, a bandeira esa, se é a bandeira dun estado, eu non a identifico, Non sei se vos identificades, pero esta eu... Porque a veces ves algunha que dices, esta teño a visto máis veces, non? O que pasa é que non acordamos de calé. Pero esta, de verdade, é que non me dou conta nunca de vela. Moi ben, xa marcastes os dous. Se hai alguén máis por aí que quere xogar, tamén que xogue, que non hai ningún problema. Vale, pois... quedaches lonxe, 2.200 kilómetros. Claro, un país grande e pode un quedar lonxe. Repolete aproximou máis, aí conseguiu aí unha puntuación máis alta. Pecho e digo vos en que sitio estamos. Estamos en Estados Unidos, sí, pero no sur dos Estados Unidos, en Mississippi, non me acordo ben onde queda Filadelfia, Mississippi, pero bueno, vou marcarlo por aquí, polo medio. É no estado de Mississippi, eso sí. Filadelfia aquí. Bueno, dirán, pero que ten que ver con Paul Simon? Bueno, pois ten algo que ver. Algo que ver porque a mellor coñecedes, estabas entre Utah e Louisiana. Sí, bueno, sí, tamén. Louisiana, sobre todo, claro, tamén é moi próximo, non? Louisiana está un pouco máis ao sur. Lembrabache a Utah. Porque na de Utah pode haber unha U ou algo así, non creo que hai unha U. Unha U así como grande. Ou estou eu confundido. Pode ser. Pois esta localización, nesta cidade de Mississippi, ten que ver cun amigo de Paul Simon, que foi asasinado nesa cidade. Foi un feito na historia dos Estados Unidos moi coñecido. O asasinato de 3 activistas que estaban loitando polos dereitos da poboación negra nos anos 60. Estamos nos anos, nunha década moi
conflictiva neste tema, como sabedes, e un dos amigos era Andy Goodman. Entón, Paul Simon fai unha canción que se titula He Was My Brother e fala de Mississippi. A mellor coñecedes unha película, hai unha película moi famosa que conta esta historia, que é a de Arde Mississippi. Unha película na que creo que aparece Gene Hackman, creo que é un dos actores protagonistas. Unha película debe ser do ano 90 tamén por aí. E conta pois bueno, o asesinato polo parte do Ku Klux Klan destes tres. Eran tres persoas que viñan do oeste e chegaron ali ao sur dos Estados Unidos. Bueno, pois eso, mirade como foi a cousa. Entón, é un feito que se estuda nos Estados Unidos como vamos, chamanlle o Freedom Summer, aquelo foi o verán da liberdade, e eles eran chamados Freedom Riders. E a canción é unha canción bastante bonita, bastante emocionante, porque el fala de eso, fala de que era o seu irmán, non? Contando. Di a canción He Was My Brother e tiña 23 anos cando o mataron. E fala de Mississippi. E hai unha cousa curiosa tamén na canción, e que a primeira versión el menciona Mississippi, pero a censura non lle permite manter a canción co nome de Mississippi e ten que cambiala por This Town. Entón, as versións que solamente se escoitades, atoparedes que din This Town is gonna be your burning place. É dicir, esta cidade vai ser o lugar onde atopes a túa morte, non? O que di na canción. A canción é así moi forte, verdade? Teño por aquí, podo ensinarvos a letra. Esta é a letra da canción do primeiro disco. E é por aquí onde fala de... Esta é a versión modificada. Pon aquí, This town is gonna be your burning place. Go home, outsider. Non? Está como poñendo entre aspas o que lle dicía. Non é de ningún estado. Ten copyright. A verdade é que non sei se o do copyright... Eu non sei se aquí se poño isto. Por eso poso os auriculares para ver. Non sei se podo escutar aquí. Claro, isto vai... Mándame a Amazon. Vou poñer un pouquiño. De feito, podo atopala aquí en cancións, creo que aquí. Saques a esta. Buscamos. Aquí está o disco. A ver. Só tiñas postos, mira que ben. Pois así, fenomenal. Non aparece nada, non se escoita nada, non escoito nada. Claro, porque agora tampouco me deis aquí. A ver. Porque pasa igual que o de antes, Non me deis a poñer o son. Non sei que me fixo con este cambio. Non se escoita nada, claro. É que antes sí, cando empecé, sí que funcionaba. Dame un pouco de rabia porque, bueno, se tes a opción de escoitar a voz, teño o audio do escritorio non marca nada. Así que estou entrando nas propiedades. Estou intentando entrar aquí a ver se podo conseguir algo. E non me deixa. Sí. Pois escoitade despois, bueno, ten un pouquiño ese estilo desta época dos anos 60. Unha canción tipo folk, máis que rock, unha cousa así como dese aire folk dos anos 60. Teño que configurar eso para a próxima vez. Moi ben, pois eso, foi aí en Filadelfia, cambiamos escena. En Filadelfia, Mississippi, ese lugar. Creo que aínda hai un feito que remove un poquinho problemas nesa zona, porque hai xente que quere que se recorde este feito. Aínda hai xente, se non son os asasinos, aínda algún vivo, creo, Por lo menos polo que estive mirando últimamente. Entón, claro, están de se xulgar, destas cousas sempre que non quedan ben xulgadas no seu momento. Así que un feito interesante da historia dos Estados Unidos tamén, que aparece nas cancións de Simon & Garfunkel. Ben, imos a outra localización, a terceira. Esta quizáis a coñecedes. Aquí hai pistas boas, para saber que sitio é este. Imos facer unha panorámica por todo o lugar. A ver onde estamos.
onde nos leva unha canción de Paul Simon. Isto é unha canción de Paul Simon, xa non de Simon Garfunkel, senón de Paul Simon en solitario, do primeiro disco que fai el, o primeiro álbum que fai cando se separa de Garfunkel. No ano 72, 71, 72, por aí, publica un álbum que se titula Paul Simon, precisamente, en unha canción menciona este lugar. Bueno, Puskis parece que estivo aí. O parking do Marineda. Pode ser. O parking do Marineda. Teño aquí posto, vou arranxar aquí un pequeno problema, porque puse isto. Estou aquí para que saia realmente todo. Estou aquí arranxando algo que eu creo que así podemos arreglar isto un poquinho. Estou vendo por aí para que coincida entre todo, por lo menos aí. Que tal o Vialia? Que tal o tobogán? O tobogán guai, pasa que había tanta xente, Puskis, había tantos nenos ali que había que facer casi pedir vez para subir, Creo que o meu fillo foi capaz de subir, pero non sei cantas veces. O meu fillo, como é moi vivo, moi espabilado, demasiado a veces, había xente que estaba subindo, sabes que pola parte de abaixo hai como unhas cordas, non? Entón, claro, estaban as cordas moito e el dixo, bueno, polas cordas, carai, irmán, está esperando polas cordas. Entón meteuse por un dos tobogáns máis pequenos e subiu por ese tobogán. Entón, claro, con ese tobogán xa chegaba arriba casi, saltando os demais. Pero a cantidade de xente que había, claro, era un venres pola tarde, o último venres que fixo bastante bo tempo. Había moita xente, pero bueno, estaba moi ben, claro, o tobogán é impresionante, o sitio é impresionante. O que sí que non me gustou moito foi o volume tan alto da música, non? Había unha música altísima, parecía aquelo... Eu creo que en Balaídos non hai tanta... Cando poño o equipo A en Balaídos non hai tanto volume como había ali. Pero bueno, o meu fillo encantoulle, non quería marchar dali. Fuches na terceira cear o Taco Bell e o meu carón estaba Brais Méndez, sí. Supoño que nestes días, nestes semanas e casi diría meses, é o lugar onde se contra todo Vigo, A cantidad de xente que había, tanto fora como dentro, enorme. Enorme. A verdade é que indo de Vilagarcía, eu tiña que ir por ali cerca, tiña que ir ao hospital ali a Fátima, con cal queda moi cerca, pois prácticamente xa colle de camiño. Hai que volver, o meu fillo quere volver. Hai que aproveitar un día que xa vou, porque claro, o tobogán ali fora, pois a mellor cando, agora que ven o mal tempo, non sei que tal día está en Vigo. Aquí está así, que parece que sí, pero non, a medias. Teño que levar un día, que é un partido do Celta, que nunca foi a ver un partido do Celta. Teño que ir un día, eu tamén fai moito tempo que non vou, Un día que soy ao Celta, máis ou menos cedo. Algún partido que xogue, pois eso, ás 4 da tarde, máis que nada porque para que non se faga moi tarde. Amaneceu solleiro, pero está que vai chover, aínda que a previsión di que non. Sí, aquí en Vilagarcía parecido. Non choveu, pero está así a cousa que, bueno, hai que dar unha volta despois, pero o mellor pilla a chuvia. Esperemos que non. Ten máis público o Xuvenil do Dépor que o Celta. Bueno, a verdade que o Xuvenil do Dépor onte fixo aí unha machada grande tamén, hai que felicitalos tamén. E agora van xogar contra un equipo dun estado que non é lexítimo, non? Creo que na próxima rolda teñen ese inconveniente de ter que xogar contra un estado non lexítimo. Inconveniente ou non sei se é un inconveniente, pero unha realidade, de logo, é. O Puskis estará de acordo comigo, creo. Así é. Vale. Estou aquí buscando unha cousa para ensinar. Paul Simon. Aí está, vale. Ben, pechamos entón, xa marcastes o sitio. Estaba lendo onte, Puskis, que en Twitter, no? Que haberá que ir a Riazor con bandeiras palestinas, que van facer unha pañolada de bandeiras palestinas cando... Viche, sí, eu algo vin, pero bueno, vin somente un tuit, non vin máis.
A ver que sucede. Vale, pechamos e marcamos aquí. Estamos no JFK, no aeroporto de Nova York, que está en Queens, por aquí, ¿no? Zona de Queens, por este lado. No, Brooklyn, estuvo en Brooklyn, aquí está. Bueno, é o aeroporto principal de Nova York. Eu nunca estive en Nova York, pero sabemos que aí é o aeroporto principal de Nova York. O meu irmán sí que estivo e contoume unha historia o que lle pasou a él ali. Se tedes ido unha vez, a él pasoulle algo que é exactamente o que conta a canción de Paul Simon, unha canción de Paul Simon, que vou compartir a letra, fala de que pasa cando chegas ali. Aquí. Fala aí, chama esa canción Paranoia Blues. Paranoia Blues. Xa digo, é de Paul Simon, non é de Simon & Garfunkel, é de Paul Simon en solitario. E aquí di, fly into JFK, non? É dicir, voando hacia o JFK, o meu corazón vai facendo bum, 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 porque sei que ese home, o home da aduana, non? Vaime levar a esa pequena habitación, ese pequeno cuarto. E di, oh, no, no, oh, no, no. É dicir, cando chegas ali, o persoal de aduanas creo que é tremendo. O meu irmán tamén contaba que cando el foi, tamén que fixeron aí un test de preguntas, a ver se te atopan nalgúna confusión, nalgún renuncio, e que son bastante agresivos incluso, non? Así que se son agresivos para alguén que vai de fora, que ten aspecto hispano, pois que o conte o propio Paul Simon, pois tamén é curioso, non? A canción do ano 71-72. Así que incluso para él, por lo menos nesta canción que se chama Paranoia Blues, fala dese persoal de aduanas do aeroporto de Nova York e dese feito de metelo ali. Non vos soa de nada, non? Esta última, de Paranoia Blues. Nada, claro, son as cancións que ele vai facendo, digamos, cando el rompe con Garfunkel, pois busca camiños moi distintos. De verdade, quizás é a nota definitoria un pouco de Paul Simon. Paul Simon, cando ele está en solitario, empeza a investigar e a probar con sons novos. A veces que el, proba con música de varios países, ten esa curiosidade de tratar de conectar con músicos de outros sitios e facer álbumes como foi facendo nos anos 70, 80, 90, tocando músicas tradicionais de moitos países. E iso é algo que Garfunkel non é moito investigar, sí. A mí saime natural porque levo moito tempo facendo, pero claro, dá para moita investigación. Pensando en unha persoa de 80 anos que leva sendo músico desde os 17, mirade o que non hai aí para investigar desde os 17, son 60 anos, máis de 60 anos facendo música por Simon, así que hai que ser dá para enciclopedia, hai moito investigar. Volvemos ao Chadgesser e imos a seguinte, que é a penúltima. É moito investigar para mí, non te digo eses sons. Os sons da música, así, claro, certo. El conta que máis ben foi a veces por casualidade, precisamente o que ten que ver con esta imaxe, non? Coa ubicación que temos agora. A ver se con un 360 podedes descubrir que país é. Aquí hai moito detalle, despois podemos darlle outra volta con algo de zoom. Ubicación é unha cidade na que el estivo, venden ceboliño. Bueno, venden aquí de todo. Bueno, ceboliño aquí, ou patacas, ou cebola, sí. Ou froita. Bueno, aquí venden... Non sei moi ben que é iso, pero sí, vendedores na rúa. E por este lado... Bueno, unha cidade grande, unha cidade con edificios grandes. Podemos aproximar por aquí, a ver se vemos algo. Pumalanga. Precisamente esta cidade, a esta cidade chegou Paul Simon e acabou facendo un álbum que tivo bastante éxito. Quizás non, seguro, o máis coñecido de Paul Simon en solitario. É dicir, da súa carreira en solitario, o álbum que máis éxito tivo foi o que fixo neste país.
con músicos deste país. Se queredes ensino algo máis, ou probamos que cidade é, que país é, pero para Paul Simon tamén foi importante coñecer este lugar. Fai zunos cartéis, vale, vou facendo zunos cartéis en todos os que vou atopando. Bueno, este axuda, certo? O que tiñamos diante, verdade? O que temos diante axuda moito. Non me daba conta, porque aí sí que hai unha pista definitiva, non? Podo mirar algo máis. Clanson Towers. Vamos a ir por aquí, a ver se atopamos algo máis. Que nos indica algo da cidade. Aquí pon algo de Von Wellig, parece Street, ou Wellig ou algo así. Estamos ampliando moito, xa non se aprecia tanto. Aquí temos outra pista, que non me dará conta antes. A verdade é que esta imaxe, esta ubicación ten bastantes pistas, pero leva tempo porque son moitos detalles. Que máis? Aquí temos os vendedores, aquí hai máis letreiros. Pusqui se marcou. Acertou o país. Quedou lonxe, un poquinho lonxe da cidade, pero do país non. Moi ben. E Repolete se quere probar. Probamos aí. Teño por aquí o disco precisamente, o CD que ten que ver con esta ubicación, con esta cidade, con este país. Publica ese disco no ano 1986. E a verdade tamén... Repolete sí que acertou o país e acertou prácticamente o lugar, ou cidade, porque, 53 kilómetros. Moi mal, Pablo, moi mal. O sea, vas a ese país, pero a cidade que te marca non é a que marque eu. Bueno, porque tamén hai distancias tamén neste país, verdade? Hai distancia, pero bueno, marcaches outra cidade. O Chou acertaches prácticamente a cidade, os cercanías, casi, 53 kilómetros, pero unha cidade grande. Pecho, e imos a Johannesburgo. Vamos marcar por aquí máis ou menos polo medio. Estamos en Johannesburgo, e el, nos anos 80, un amigo seu deixalle unha casete, aquel tempo había casetes, non había CDs aínda, casi. Exactamente, grande Iniesta, é por Iniesta. El chega a Johannesburgo porque deixanlle un casete de música surafricana, a el chamalle moitísimo a atención aquela música, e entón entranlle gañas de ir ali a coñecer os músicos e a gravar algunhas cancións. O que pasa é que atópase con un problema grande, que para el vai ter moitas consecuencias, e é que naquel tempo hai un boicot das Nacións Unidas contra Suráfrica polo tema do apartheid. Claro, estábamos aínda no tempo do apartheid. E Paul Simon, está nese momento moi discutido o que el fai, non? El levo explicando moitísimos anos que el non vai ali a facer nada a favor do goberno, que el simplemente vai a traballar con músicos da zona, músicos locais, vai a Soweto, contrata músicos, e non é que apoio a apartheid ni moito menos, pero foille complicado defender esa postura diante da oficialidade, non? Ao final, os músicos estaban agradecidos porque tamén permitiu facer visible a situación na que vivían, pero para Paul Simon foi un movimento arriscado, porque, as Nacións Unidas mesmo eran as que facían ese boicot, e era un boicot que incluía artistas, filósofos, creadores. A idea era que non colaborasen co réxime de Pretoria. Paul Simon sempre dixo que eso non era facer un boicot, senón se presudicas tamén as persoas que viven ali, os músicos que viven ali. É un tema que dá para debate tamén. E daí nace, precisamente, o disco que, como dicía antes, é o máis coñecido da carreira en solitario, que é o Graceland. Aí tedes moitas cancións que seguramente aquí, seguro que se poñedes algunhas cancións destas, soarán vos de escoitalas moitas veces na radio. Sobre todo
a de You Can Call Me All, que é unha das máis coñecidas de Paul Simon. E Iniesta tamén estaba por aí metendo algún gol importante. Imos coa última. Vale, na última creo que hai letreiro. Esta tamén é unha canción moi coñecida, quizás das máis coñecidas, por o destrozo que lle fixeron na versión que fixeron en España con esta canción. Algún grupo Riazor. É Riazor, a entrada de Riazor. En fin, como anden por aquí Rincón de Daniel coa súa alerta. Boa tarde, Osamama, que tal? Que tal? Aquí estamos. Sorte que estén o Rincón do Daniel. O Daniel ten o lanzador de triples, o mellor triplista do Chatgueser galego. Estás ti e Javier Balea tamén. Que mala gente, te reíste. Si, a verdade que si, a culpa vai ser miña ao final, A culpa vai ser miña. Vou buscar a canción, a letra. Dame rabia que non poder poñela, pero bueno. Poñemos por lo menos a letra. Onde teño eu esta canción? Así aquí, non, Simon Garfunkel. Canción de Simon Garfunkel, non de Paul Simon. Bueno. Bueno, o sitio, neste caso, non hai dúbida de onde estamos, non? A canción é das máis coñecidas, Non é das mellores, nem moito menos, pero fíxose popular por unha versión dos Hombres G, que seguro coñecedes a versión dos Hombres G. Vale, vale, gracias Puskis, certo, gracias Puskis, puseche o Puskis o enlace. Eu estaba buscando isto, que agora non o teño aquí. Agora xa o topo. Si, aquí teño as cancións todas, que son unha lista longa. Aí estamos. Aí estamos, vale. Fago unha volta se queredes, pero bueno, non hai moito que darlle volta a isto. Ben claro está o lugar. Bueno, aí estades, atopastes o sitio. E aquí Xera Papá tamén anda por aí, entrou aí tamén. Boas, non te vira no chat. Moi boas, que tal? Sí, probablemente xogamos de outra, para aproveitar un pouco tamén o mapa, que tamén levou tempo, e podemos xogar outra deste mesmo mapa. Depois xogamos de algún mapa máis do outro tema. Estaba intentando antes arranxar o tema do audio e non sei por que, non sei se me podo cambiálo mentre estou no propio directo, pero non me deixa cambiálo. Entón non podo poñer nada que sexa do audio do escritorio, agora mesmo. Así que, bueno, estamos facendo un directos de música sen música. Así que se queredes poñela vos nos vosos dispositivos, podedes, pero non podo. De momento non podo, agora mesmo. Moi ben. Na próxima xogas o triple. Vale, moi ben. Pois entón pechamos, estamos no... Bueno, xa o di aí, non? Hai moito misterio. No Zoo do Bronx, Nova York, que estou aquí perdido, xa o mesmo, xa nem me dou conta. Bronx, por aquí, Zoo de Bronx, por aquí máis ou menos. Un lugar arriba, abaixo, uns metros. Cal é a canción? Pois a canción é a canción At the Zoo, xa propiamente a canción, está falando do propio Zoo do Bronx, onde teño aquí, isto, se me sale a letra. E aquí a canción, bueno, é unha metáfora de algunhas cousas, non? Vai mencionando distintos animais na canción Paul Simon, e fala dos orangutáns, que son escépticos, non? Fala de os elefantes son amables, pero son un poquinho burros, non? Un poquinho tontos. As cebras son reaccionarias, antílopes misionarios. E, bueno, fala de, veña, anímate ir o zoo. Fala de aquí, East Side to the Park, non? Fora de East Side to the Park, hai un autobús. A versión, que moita xente que a veces me comenta, que sabe que me gusta a mí moito isto de Simon Garfunkel, que dime, bueno, eso é a canción de Hombres G, aquela de, a mellor coñecedes, a de Marta tiene un marcapasos, que é un horror de canción. E a música realmente é a mesma, non? Os Hombres G aí colleron a mesma melodía de Marta tiene un marcapasos, de At the Zoo, fixeron esa canción
esa aportación á música valiosísima. Se escoitades as dúas cancións, veredes que a música sigue che soa. Se escoitas as dúas, verás que é a mesma melodía. É un plagio que non ten nada que ver o que din unha e outra, pero sí. Adozou. Esta sí que é de Simon Garfunkel, do disco Bookends, dos anos 67, e ben ten esa parte un poquinho cómica de facer que os animais sexan como personificados, non? Así que canción tamén coñecida. Canción así breve, curta, bastante famosa, non desde logo das máis salientables de Simon Garfunkel, non é das cancións que Paul Simon destacaría como gran aportación á carreira musical. Foi de chinchos en talento copiando, se pinchan un sangro. E aparte eu creo que, non estou moi claro, pero creo que copiando sin atribuir nada, é dicir, porque se ti faz unha versión, unha cousa é facer unha versión de unha canción, pero respetando a propia canción, non? Outra cousa é cambiarlle completamente todo, pero únicamente utilizar a melodía. Claro, iso é plaxear, outro é versionear. De feito, deste mesmo disco, que hai unha canción moi coñecida, que supoño que coñecedes tamén todos, que é Missy Robinson, hai unha versión de Frank Sinatra. Frank Sinatra canta a canción, pero Frank Sinatra non menciona a palabra Jesus. Na canción fala de Jesus, e Frank Sinatra non menciona a palabra Jesus. E iso a Paul Simon sentoulle bastante mal. Despois descubriu que non era culpa de Frank Sinatra, era culpa da produtora, que cambiaron a letra, e Frank Sinatra cantou o que a súa produtora lle pasou. Paul Simon chegou a coñecer a Frank Sinatra e non falaron deste tema, non falaron deste asunto. Nada, é igual, que sí, que é exactamente o mesmo, non? A canción é exactamente igual, non é unha melodía parecida, nin nada. E non creo que nos créditos na canción dos Hombres G poñan Paul Simon, non? Porán aí David Summers e non sei quen máis. Curioso, non sabíades esta curiosidade. Pero bueno, eu xa digo, é unha cousa das que me comentan a mí moitas veces, non? Esa canción de Marta tiene un marcapasos, claro, porque aí tivo a certa popularidade, claro, a canción dos Hombres G neses anos. Esta canción é moito antes, claro. O que se aprende aquí, aprendemos curiosidades inútiles, pero curiosidades de todas maneiras, non? Vale, moi ben. Pois imos xogarlle a outro, se vos parece. Esperemos que non se repitan os lugares. Imos ver primeiro os resultados final, non? Claro, Puskis tamén xogou 5 veces, quedou primeiro, Repolete 4, quedou segundo, e a Quechera Papá, que acaba de entrar con forza aquí, acertando esta do Bronx. Imos darlle a outra, a ver se temos sorte, e desas 45 non se repite ninguna. E aparecen outras 5 distintas. Vale, esta é a ubicación. Non sei se serás mestre. Pois sí, polas mañás mestre, pola tarde mestre aficionado tamén. Trato de explicarme ben. A veces dame rabia non explicarme mellor. Pero sí, intentalo sí. A veces digo, jolín, a veces complicado. E coas máscaras, imaginado difícil que é explicarse, nun grupo de 20 rapaces de 10, 11, 12 anos. Con máscara todos, é complicado. Non ver a boca da persoa que fala é un impedimento grandísimo. Ben, temos esta ubicación, que é unha ubicación fantástica, fabulosa, preciosa, maravillosa. O bonito que é este lugar, non? Non son moi melómano, estesme aquí living. Bueno, pois alégrome moito. E esas palabras a min tamén anímame moito. Máis do que a mellor parece, moito máis do que parece. Non pos en escena? Perdón, claro, estaba pendente disto. Agora poñemos a escena. Agora sí, para que disfrutedes do lugar. Mirade que sitio. Podedes imaginarvos o sentido que ten. Usaste o GeoGuessr na aula? Sí, estou utilizando o GeoGuessr na aula. Estou facendo mapas de cousas que miramos. Por exemplo, estamos falando de Europa, dos accidentes geográficos de Europa, e facemos un mapa, e despois xogamos o mapa, e obrigolles un poquinho por lo menos a distinguir se é unha zona de montaña, se hai mar, pode ser unha illa, península, e a veces tamén facemos así no remate de mellor dunha aula, e trato de facerles ver, non? Como recurso é fantástico, E eu creo que sería incluso un recurso bo que eles poderan facer mapas. É unha cousa, me parece a mellor maneira de aprender. Estamos con illa, pois a illa de Creta, a illa de Sicilia, pois a ver, isto pode ser illa ou non. Se se ve que estamos no medio dunha montaña, será un Mont Blanc ou algo así. Sí, hai que buscar así maneiras tamén de motivar, e o GeoGuessr é fantástico. Quédame lonxe se non mandaba o meu.
Pois encantado de recibilo aquí, tratar de facer así clases ben dinámicas para pasalo ben tamén. Aprender e pasalo ben, que cando falamos de xeografía creo que é un tema que préstase a tamén a divertirse e a facelo de maneira entretida. Vale, bueno, pois, claro, estamos nunha sala de concertos, moi coñecida neste país, no que nesta sala deron un concerto, hai un cartel, non sei se hai un cartel, vou facer xiro porque sigo unha imaxe de Google, creo, sí. A ver se atopamos algún cartel. Estamos aquí xusto na porta, non sei se aquí hai algún símbolo, pero cartel con letreiro non atopamos por aquí. Por aquí, vou mirar no chan. Non se ve nada. A verdade é que é un sitio como moi limpo, non? Como moi 135 kilómetros que daches. Bueno, estas decoracións, estes palcos. Imos ver se no teito hai algo. Nada, non sei se no escenario, parte do piano, bueno, temos a bandeira, pero fora da bandeira, que xa máis ou menos creo que tiñamos claro o lugar, non temos máis. Un concerto que foi precisamente editado ao DVD e o CD hai pouco tempo, o concerto que deron neste lugar. Non miraches a bandeira? Bueno, pero si acertaches. É un lugar coñecido, non somente por Paul Simon, non? Este lugar é unha sala de concertos bastante famosa, bastante coñecida. Cando vesades o sitio diredes, seguro que a coñecedes escoitar moitas veces falar dela. E aquí fixeron un concerto no ano 69, casi no final da carreira conxunta de Simon Garfunkel, xusto un ano antes de separarse. Fan aí un concerto no que casi, bueno, un resumo de todas as súas cancións. Dovos algúns segundos máis para que probedes, saber onde podemos estar, que sitio é este, que sala de concertos é esta, ou en que lugar estamos dese país. Non sei se o Samama que está por aí quere lanzar o triple habitual, e a Quechera Papá, que supoño que a Quechera Papá estará, como a sempre, organizando aí, editando o podcast do Tigre, o novo Tigre, e cada semana temos un Tigre novo. Lanza ese triple, a ver onde cae, a ver se cae cerca. Tranquilo, damos tempo que os estades no móvil merecedes máis tempo. Necesitades algúns segundos máis para buscar o sitio. Mientras tanto, a ver se podo atopar, incluso buscar ese disco, como vos digo, é recente, o que é prácticamente das últimas cousas que hai. Sí, de feito aparece na portada da página oficial de Simon Garfunkel, aparece agora como un destacado a edición deste concerto neste lugar. Así que non vale ir, porque se ides xa sabedes a resposta, pero se ides despois tedes aí incluso cancións para poder escoitar en YouTube deste concerto. Estamos aí esperando por o Samama e depois avanzamos. Vale, o Samama aproximouse moito aí. Un triplazo, pero un triplazo que queda a 6 kilómetros do sitio, Así que algo intuías, o Samama. Vale, pois imos. Pechamos aquí
E estamos en Nova York, agora non me acordo moi ben o sitio exacto, estamos no Carnegie Hall. O Carnegie Hall creo que é a 7ª avenida, non sei se por aquí está Carnegie Hall, creo que é aquí. Non, aquí se marca aquí Carnegie Hall. O Carnegie Hall, seguro que coñecedes o lugar, non? Carnegie Hall, por aí, é un lugar, unha sala de concertos coñecida a nivel mundial. Vou cambiar de escena para ensinarvos a portada, espero non olvidarme despois de volver. Aí temos, está xusto, na portada da página oficial de Simon & Garfunkel, como vedes, aparece, aparte de algunhas fotos, algún vídeo máis, aparece aquí o concerto de eres máis da ópera de Moscova. Tamén, home, que a ópera de Moscova e do Bolshoi, non? Do Bolshoi tamén serás. Temos que facer un de Dostoyevsky, que teño o plano de Dostoyevsky. Este sí que vai ser xa un pouco terrorífico, pero é que Dostoyevsky cúmplense os 200 anos do seu nacemento, creo que en novembro, un xoves, ademais. Entón, facer algo de Dostoyevsky das súas obras tamén estaría interesante. De feito, teño un mapa medio preparado para eso. Lugares que teñan que ver con él, e cos seus libros. Aí tedes a fotografía, aí están uns noviños aínda, Paul Simon e Art Garfunkel, no Carnegie Hall no ano 69, nese concerto, como vedes, podedes escoitalo en Spotify, Apple e tamén en YouTube, por se vos apetece poñelo de fío. Volvemos ao Charkesser e imos á seguinte. Seguinte ubicación. Parece que estamos un poquinho atascados aquí, o cal é lóxico, porque lóxicamente é normal que a vida de Paul Simon e de Garfunkel pois ten que ver, sempre estará alrededor destas rúas, desta gran cidade. Agora, que parte estamos? Vamos un poquinho por aquí de volta. Aquí pon o nome desta casa, deste portal, nome e número. Non puse unha... verdade, non o puse. Ten razón, Samama, pasouseme completamente. Perdoa, Samama. Non o marquei, e pusechelo cerquiña. Supoño que porías Salteino, sí. Bueno, estarías dentro de Nova York, solamente, porque Nova York sendo tan grande, 6 kilómetros, e agora a vez que acertaches, ten razón, Para unha vez aí que acertas un triple que entra todo directamente, eu vou e non o marco, Este streamer hai que darlle vacacións. Que cambia hasta Barcelona. Foi así, mirade como é un. A Samama aí matándose para acertar o lugar, acertas, e eu estaba pensando na ubicación e olvideime por completo. Si, fago zoom nos cartéis. Mira, neste, por exemplo, que temos aquí diante, aquí tamén pon nome de edificio. Temos algún máis. Vou ir parando menos cartéis. A ver se son capaz de chegar a todo. A ver por aquí. Bueno, aquí hai cartel de rúa. Cartel de rúa por aí. Aquí hai outro aí ao fondo, pero non se aprecia moi ben. Non sei se para outro lado temos algún cartel tamén deste tipo. Aquí temos aquí este que vese ben. Co cal xa podemos reducir as posibilidades, non? Con estas indicacións. E por aquí hai outro letreiro aquí tamén. E aquí hai outro detrás de outro edificio importante. E aquí estamos. Así que, Usamama, hai que tratar de meter outro triple, acertar, e a ver se esta vez non me despisto, Usamama, para esta. Vamos te pedir outro esforzo, outro triple. E desta vez, prometido que miramos aí. Que pasou? Non aparece? Repolete se marcou, quedou aí a 2 kilómetros. Puskis aproximou moitísimo, 290 metros, casi 5K. E faltanos aí o triple do Usamama, que estamos aí desexando que tamén entre o triple. E
e que entre limpo directamente á canasta. Ben, parecido ao de antes, a do Samama tamén aí 7,5 kilómetros. O chou, pero bueno, o que fallou foi o Chadqueser, eu fiz en 0 metros. E non sei a primeira vez. Chadqueser a veces falla. Pechamos e marcamos en Nova York, eu marco por marcar aquí, onde estaredes tamén vos, marcamos por aquí, máis ou menos. Vale, agora sí, non salto, Puskis marcou aquí bueno, tamén bastante próximo ao lugar, agora explico vos que sitio é ese. Repolete foi aquí, un poquinho facendo aquí auga no East River, pero tamén. E o Samama, onde está o Samama? Aquí, foi máis ao sur en Manhattan, tamén por aquí. National Museum of American, porque había un museo por aí, claro, había un museo, podía ser este museo, pero era outro museo. Bueno, este lugar, esta rúa, este sitio, Columbus Circle número 3, son as oficinas actuais de Paul Simon. Digamos, a súa oficina de contratación, onde el ten a súa base, é aquí, neste edificio que se ve aí, o Columbus 3. Nestes edificios que hai por aquí, que veñamos antes. Aí son as oficinas del na actualidade. Como sabedes, el xa está retirado de xira, xa fixo hai uns anos a última xira, con 80 anos, compréndese perfectamente que estar non retirado, porque ainda sigue facendo cousas. De feito, estes días hai noticias de que vai estar traballando nun proxecto novo, supoño que será a edición de algún disco, pero xa non actúa, xa non fai xira, non fai concertos como facía antes. Venimos con esta é moi curiosa. Esta, a terceira, gústame que saíra esta, porque esta é moi interesante. Esta ten que ver cunha canción. Ten moito que ver cunha canción. Entón, imos aproximar os cartéis, facemos zoom aquí nos cartéis, nesta terceira ubicación, para ver onde podemos estar. Aquí temos cartel. O mesmo que temos aquí, máis próximo, que se ve máis nítido. A ponte sobre augas non turbulentas. Certo. A versión non turbulenta da canción. A non ser que veñan os Hombres G tamén a collan e fagan unha versión propia deles, pues, cambiando completamente todo. Aí temos Witness. Nada, creo que o país tamén é fácil. Temos matrícula aquí. Temos volantes. Temos volante, temos un señor collendo o liso. E temos tamén aquí letreiro, que tamén ese logotipo tamén axuda a acertar país, a acertar, non sei se localidade, porque non sei se a localidade será tan fácil, pero o país seguramente sí. Mentras deixo aí posto, vou mirar aquí a letra da canción. Esta é unha canción moi coñecida. Esta canción, poño a matrícula, sí, poño a matrícula agora. A matrícula, que están aquí as matrículas. A máis próxima, bueno, aquí hai varias matrículas. Temos aquí un pouco de todo, non? Un pouco de todo. Moitas delas amarelas, pero non todas. Non sei se hai algún coche máis por aquí. Deixo vos aí. Matrículas, mentras eu busco aquí o que quería decir. Aquí está, teño aquí, sí. Se queredes fago zoom outra vez no cartel do letreiro que hai ali ao fondo. E ben, esta ubicación ten que ver cunha canción del, unha canción, estades ben? Moi ben, fenomenal. Ten que ver cunha canción moi coñecida del. Dise que esa canción escribiuna neste lugar. De feito, hai unha placa, a pena que non apareza, non hai unha ubicación na que se ve esa placa.
Hai unha placa nesta estación que puseron fai uns anos, precisamente por isto, non? Como que aquí Paul Simon escribiu a canción, unha canción que ten que ver con isto de volver a casa, non? Mentre ele estaba neste país. Puskis marcou, acertou o sitio exacto. Aquí sí que fixes o 5K. E Repolete quedou aí tamén na zona a 7,7 kilómetros. Faltanos o triple de Usamama, pero Puskis xa fixo, xa foi directo, atopou o sitio, ten mérito tamén. A canción que escribiu aquí, supostamente, eu creo que el nunca chegou a afirmar iso, pero, bueno, é un poquinho a veces as lendas estas, é a canción que se titula Homeward Bound, que significa de volta a casa. E esa sí que é unha das cancións que, se a probades por aí, seguro que a coñecedes, ou polo menos se a escoitades, soavos porque é unha das máis coñecidas, non? Despois poñemos un poquinho da letra. Homeward Bound, de volta a casa, o camiño a casa, máis ben, en dirección a casa, que foi tamén o nome que lle puso el a súa última xira, chamoulle tamén así, a xira de despedida tamén lle chamou así, Homeward Bound. Estás perdido? Pois imagínate Paul Simon cando escribiu a canción, o perdido que podía estar para estar aquí escribindo unha canción. Tamén se sentía bastante perdido. Sentíase bastante perdido neste sitio. Nesta pequena estación, escribindo unha canción sobre eso, sobre a nostalgia, sobre a saudade, a morriña de volver a casa. A canción empeza dicindo: estou sentado na estación, botando en falta, sentíndose como extraño ante todas as cousas que vive, desexando volver a casa, di así. I wish I was homeward bound. Usamama está perdido. Bueno, podes probar algún sitio, proba, lanza o teu triple se queres, e que haxa sorte. A verdade é que as matrículas confunde un pouco as matrículas porque non son todas da mesma cor, non? Que o normal é que sería... Tampouco controlo moito de matrículas, a mellor Puskis sabe algo máis das matrículas destes países, non? Pero chama un pouco a atención que haxa matrículas que parecen dunha zona e outras doutra. E hai prácticamente unha distribución, non? Porque hai aquí estas de diante, esas tres, aquí sai amarela, aquí branca, amarela, outra amarela, esta parece branca, amarela aquí. De acordo, amigo. Claro, é simplemente por iso. Non sabía isto. Claro, tens razón, non me dará conta deste, claro. É un detalle, agora que o dise, evidente, non? Claro, tens razón, Puskis é un experto nestas cousas. Hai que preguntarle a él. Nada, probaches aí. Era difícil tamén. Pechamos e miramos. Non pasa nada. Non pasou nada. Foi un intento aí. Ahora sí. Vale. Estamos no Reino Unido. Estamos na zona aquí de Manchester, por esta zona. Por aquí, creo, cerca de Warrington. Aquí, Widnes, entre Manchester e Liverpool. Bueno, dice que nesta estación de Widnes, bueno, marcamos por aquí, está por a estación, e como pistas, matrículas do Estado de Nova York son amarelas tamén. É certo, porque a veces en Estados Unidos aparecen algunhas amarelas, tamén son amarelas, e as de Colombia son amarelas tamén, non? Países de matrículas amarelas, moi útil no GeoGuessr. Volvo aquí. Esta é a canción. Sí que, bueno, fala de eso, fala en primeira persoa de estar nunha estación de ferrocarril, de ter un billete, o destino, está falando de que vai de xira. É época na que está en Inglaterra, como vos contaba antes, non? Ele está en Inglaterra, el só, non sin Garfunkel,
facendo xiras polos clubs de folk do circuito inglés daquela época. A Samela levoume a Nova York, claro, por o que estaba comentando Puskis, claro. E como os moitos son tamén en Nova York, tamén ten sentido. Pois esa canción é moi coñecida esta, é moi bonita tamén, e fala un poquinho deso de botar en falta a xente da casa, non? Fala aquí os meus pensamentos, a miña música, onde está o meu amor esperando silenciosamente por min. Ten esa parte tamén romántica de que bota en falta a súa xente. Vale, volvemos a ver onde marcastes. Non se me pase a min isto de... Aí na estación, bueno, Puskis foi exactamente aí, xusto a estación onde se ve está o parking, moi ben. Repolete cerca tamén, e Usamama, que como estaba comentando, foise a Nova York polo tema das matrículas. Moi ben. Foi así. Penúltima, mira, agora sí que xa é repetida. Era raro que non sería repetida. Son 45 ubicacións e cando son así poucas, 45 un número pequeno dentro do que hai en GeoGuessr, pois repítense algunhas veces. A ver se non se repite a última. Agora onde era este sitio, non? Mais ou menos onde estábamos. Vou quitar os auriculares, obviamente, porque todo con eles se molestan e non fan falta. Non estaba antes, é verdade. Non me acordaba que Usamama non estaba antes. Estou aquí falando, pero el non estaba antes. Vale. Pois imos empezar do principio, imos facer as cousas ben. Temos aí bandeira. Hai dúas bandeiras. A bandeira, a de arriba, vemos claramente. A de abaixo, comentábamos antes que era un poquinho descoñecida. Ninguén de nós coñecía esa bandeira. Eu non coñezo a bandeira. De feito, non sei se é a bandeira do Estado. E despois temos, un pouco quizáis polo aspecto desta casa, non sei se é unha igrexa, creo que é unha igrexa eso. E aquí temos, bueno, no cemiterio este, non sei se hai unha pista de bandeira ou algo. Aquí hai outra vez a bandeira. Más ben pola paisaxe podemos intuir por que zona pode ser. Estivemos falando antes da ubicación esta, que tiña unha historia que ten que ver con unha canción de Paul Simon, unha canción das primeiras cancións de Paul Simon, e que tamén ten que ver coa historia dos Estados Unidos, a historia dos anos 60, a historia complicada dos anos 60 nos Estados Unidos. Puskis marcou, quedou a 57 km, bueno, recordaba máis ou menos a zona. Entón, por eso tamén marcou aí ben. Non lembro o sitio exacto, claro. O sitio exacto era complicado. Estou recordando, xa pensando onde era. Repolete tamén probou, quedou aí a 100 km. E Usamama podes probar cos teus triples habituais. Estamos no país da NBA, onde os triplistas son moi ben vistos, moi necesarios. Cemiterio é, sí, cemiterio é o que hai aquí deste lado, sin dúbida, verdade? Cemiterio, unha extensión grandísima. Os cemiterios aquí non son como os de aquí, este polo menos. Aquí gardan distancia social tamén. O cemiterio aquí é inmenso. Creo que é bastante habitual neste país atopar así sitios como este. É un país tan grande no que poden permitirse o luxo de ter así estas extensións, non? Enormes para poder facer isto. Non sei como estará o metro cadrado cotizado neste lugar, pero non debe estar moi alto. Se fose en Santiago de Compostela había uns cantos pisos de estudantes. Aquí podían caber varios. Deses pisos que se lles cae o teito.
curioso, que sae só nas noticias, é unha cosa que me cabrea a mí moito, que a prensa non di a inmobiliaria, a axencia inmobiliaria responsable desa deficiencia non aparece por ningún sitio. Cando nun colexio hai un caso de COVID, sai o nome do director, enderezo, foto, só falta poñer o seu grupo sanguíneo. Pero a veces con outras cousas, unha mobiliaria, un supermercado no que houbo uns grandes almacéns nos que hai un caso de tal, sí. Pero non decimos cal. Ultramama, espero que non estés buscando todos os cemiterios do país, porque todos podemos estar aquí, sobre todo ti, non? Marcaches aí, bueno, quedaches aí a 1600, triple, 1600 kilómetros do lugar, que non é moito para o lugar, para o país, claro, porque a veces isto todo é en referencia ao país, claro, se decimos outro sitio. Pechamos, estábamos en Mississippi, no estado de Mississippi, Filadelfia creo que era, Filadelfia, Mississippi. E dicíamos isto de que era un lugar onde asasinaron a 3 activistas polos dereitos da poboación negra nos anos 60, anos 63, 64, e un deles era amigo, coñecido, era estudante da mesma facultade que Paul Simon, chamábase Andy Goodman. Entón, el fixo unha canción dedicada a él, a súa memoria. Estaba tamén comentando eu que a mellor coñecedes unha película bastante famosa que se chama Art de Mississippi, do ano 90, alrededor do 90, que conta esta historia, conta esta historia real, estos feitos que sucederon aí nesta cidade de Filadelfia, Mississippi. Foi o Ku Klux Klan o que acabou coa vida destas 3 persoas. Anos 60, anos difíciles tamén para os Estados Unidos, de cambio, de transformación, e esa canción é un pouquiño crónica desa época. Ben, e a última, para rematar, tamén é un lugar coñecido, e creo que tamén para rematar está moi ben este sitio, que ten que ver coa vida de Paul Simon, pero tamén coa vida de alguén máis. Imos facer zoom e entenderedes por que digo isto. Facemos zoom aí no cartel. O cartel é a mellor pista de todas, claro. Ven aí nome, ven incluso o ano no que se fixo a casa, e podemos botar unha ollada á casa que temos diante, a entrada. Estas columnas, a verdad que é espectacular, chamativa. Parece un pouco, non? Ten ese aspecto tamén así, non? De mansión rica, non? Casa pobre non parece. E alrededor temos unha pista por aquí, parece, non, isto como unha especie de porche aquí, ou de unha marquesina. Pode ser un lugar de visita, pode ser que se poida visitar estes sitios, por eso ten este letreiro aquí, fala de algo de nacional, non? National Register for Historic Places, non? Un lugar histórico que está nesa lista de lugares históricos deste país. Agora, que sitio é este? Vémolo aí o nome, pero onde está? E o título tamén dun disco de Paul Simon, pero non é Paul Simon quen inventou o lugar. Ten que ver máis ben con outra persoa, con outro artista. Aumento, poño o cartel outra vez. Sí, perdón, que estou aquí marcando. Poño aí no cartel, vale? Aí temos o cartel. O letreiro que hai aí na porta. Na entrada. Repolete marcou, quedou bastante próximo, a 22,4 kilómetros. Así que tardaches a vida en topalo. Vale, pero bueno, estás no mesmo estado,
Esa fachada é moi mítica, é moi mítica. Sí, o lugar é un lugar mítico, un lugar histórico, é un lugar importante por quen viviu aí, claro. Quen viviu aquí, viviu nesta casa alguén famoso ata os últimos anos, creo que morreu incluso aquí. Creo que chegou a morrer aquí, nesta casa. E de aí a razón de que Paul Simon lle pusera sigue vivo. O sea, é unha boa pista, É que Repoleta acaba de decir a mellor pista de todas. Moi ben. É unha pista, sin ser pista, moi boa pista. Sigue vivo. Xa está, non hai máis que decir. Gustoume, Repolete. Boísima, Boísima. Quen vai ser, senón? Se sigue vivo. Está claro. Está claro que quen vivía aí, non? Quen vivía aí vive, non? Non vivía, senón vive. Vive aínda, non? O Samama non sei se estamos con estas cousas mareando aí, dicindo, a ver, pero que é isto de que vive, non vive, viviu. Estamos dando pistas e despistas ao mesmo tempo. Non tedes idea. Bueno, cando comentamos agora seguro que sí, seguro que casi inevitable coñecer a persoa que vivía aquí. Que, claro, era o principal ídolo de Paul Simon, a súa Margaret Thatcher non, esa morta ben morta. Se fose Margaret Thatcher, sería que ser Downing Street, non? Sí, Margaret Thatcher mellor que non é Margaret Thatcher, tampouco é o Che Guevara, pero unha cousa intermedia. O nome do disco que teño aquí, que os ensinaba antes, non sei se o vedes aí agora. O nome do disco, claro, coincide con esa casa. Claro. Porque o que vivía aquí era o ídolo da adolescencia de Paul Simon. Digamos que foi o que marcou un poquinho a súa adolescencia. E a de tanta xente, a de tantos músicos. Aí está. Exacto, Puskis. Exactamente. Agora, onde era iso? Sabendo, claro, a pista de Elvis está ben. Agora, Elvis, onde vivía Elvis, non? De onde era? Bueno, o Samama marcou aí prácticamente no sitio. Non te das conta que era Elvis Presley? Jodas de aí, non? Pois sí. Elvis Presley, exactamente, Graceland. Dai ven o nome do disco e a canción de Paul Simon e Graceland. Na canción o que conta é que van de camiño atravesando os Estados Unidos, que vai co seu fillo a Graceland. É dicir, como esta cousa de ir casi como de peregrinos. Le fala incluso da palabra peregrinos, non? De ir peregrinar a visitar Graceland para coñecer a casa de Elvis Presley, que era esta casa. Vale, Marco. Estamos en Memphis, Tennessee, Memphis. Agora o sitio exacto agora non me dou conta onde está. Vale, marcamos por aquí. Elvis e Maeseu compartimos cumpleanos, sí? Cando naceu sí que non o teño claro. Cando morreu sí, porque creo que foi en agosto do 77. Bueno, cando morreu, digamos, entre aspas. Aquí está Graceland. De feito, aparece Graceland como ubicación no Google. Aquí temos Graceland. Vale, aí está a casa de Graceland. Elvis Presley, automóvil, Museo de Automóviles tamén ten, aquí está a casa, sí, aquí está a casa. Aí estamos diante da casa de Elvis Presley. Moi boas, Farón, que tal? Estamos aquí na última ubicación deste mapa. Estamos en Graceland, que é a casa de Elvis Presley, onde vivía Elvis Presley. Como estamos facendo o mapa de Paul Simon dedicalle unha canción e un disco que leva ese nome, dese título, Graceland, en honor, en memoria de Elvis Presley. Nunca chegou a coñecer a Elvis Presley, así que viu no actuar, pero nunca coñeceu en persoa. Bueno, marcamos por aquí. O Samama marcou en Memphis, perfecto, moi ben, Memphis, marcou, foi ao centro de Memphis. Repolete tamén, un poquinho, buscou un sitio así un poquinho fora, porque ten pinta de non estar no centro, non? Entón, enténdese ben esa cousa de, bueno, Memphis, nas aforas. E Puskis foise
Connecticut a Newburgh. Newburgh, só isto de Newburgh, sai no outro mapa de algo, sí. Aquí, máis ben, en Nova York. E moi ben, vemos o resultado final. Puskis primeiro, con 21.302 puntos, Repolete con 19.000 e Usamama con 16.000, casi 17.000. Fenomenal, moi ben xogado, moi ben, espero que fose entretido buscar estes lugares e tamén recordar e coñecer algunhas destas cancións e estes discos desta época de Simon e Garfunkel, que como dicíamos ao principio, volvendo un pouco ao principio, nestes días fan 80 anos. Cumplen 80 anos. Paul Simon xa os cumpliu o mércores da semana pasada e Art Garfunkel dentro de poucos días. Dentro de 2 semanas tamén fará eses 80 anos. Son do ano 41 os dous, desa época. Sí, xa están retirados. Garfunkel creo que xa fai tempo que está retirado por un problema que tivo nas cordas vogais. Tivo que deixar de cantar. E Paul Simon abandonou no 2018, fixo a última xira. Eu estaba tamén ensinando algo antes, que un poquinho estas cousas que un garda, non? Do ano 91 a entrada do único concerto que fixo Paul Simon en Galicia, que foi na Coruña, e eu tive a oportunidade de ir. Xa pasaron 30 anos disto, 30 anos que ele actuou no Coliseum da Coruña, nese verán do 91. É unha reliquia isto, que son 30 anos desa entrada. E teño incluso o concerto en VHS. Podemos ensinar o VHS. En aquel tempo non había prácticamente, claro, os DVDs non os había. Entón teño. Tamén é reliquia isto, O VHS é impreso como se podía imprimir daquela, con unha impresora que facía as cousas así. Xa alucinábamos con poder facer os textos con letra máis grande, así todo, non? Como un plotter destes. Totalmente, isto era o que había. Era o que había. Vou máis que vello, xa, imagínate. Pero bueno, está ben guardar estas cousas. Bueno, e o feito de que actuara en Coruña e en Galicia é historia pura, non? De poder actuar aquí. Xa digo, está en YouTube o concerto, non ten moi boa calidade, o concerto que fixo en Coruña podedes velo en YouTube, no Coliseum. A sensación, a verdade, que é unha cousa que te queda para sempre, non? A sensación de estar ali vendo a Paul Simon e escoitando a Paul Simon, é imposible esquecer o remate do concerto cando el toca o sonido do silencio e remata o concerto con esa peza e, bueno, é unha sensación, a verdade, que emocionante. A verdade que para os que sentimos un poquinho iso, foi emocionante, a cousa que guardamos na memoria. Foi realmente bonito. Entón, cando vives eso con certa paixón, pois son momentos para conservar, historia pura. E moi ben, perfecto, para mí tamén foi entretido facer un poquinho eso de compartir un poquinho todas estas vivencias, estes gustos tamén con vos, esta situación. A que me compararías a un músico actual? Pois a verdade nunca pensei niso, con que se pode comparar Paul Simon, con un músico actual? Non sería moi capaz de contestarche, Usamama. Que músico... Tiña que ser un músico que fose sobre todo máis que un gran cantante, porque non é un gran cantante, non ten unha gran voz, que te fixese letras elaboradas, bastante elaboradas, a veces un pouco como demais, que é un pouco que se achaca a él, e que fose alguén que lle gusta probar estilos distintos, musicais de distintos lugares. Non sei con que se pode comparar hoxe en día, a verdade é que non sei. Non sei con que artista se pode comparar. Alguén que escriba cancións, que probe como referencia de xeración. É difícil, non? Músicos actuais, a verdade é que Xoel López. Bueno, pois Xoel López, a ver, Xoel López, ao menos se parecen en certas cousas, pero é un autor, non? Por lo menos, é dicir, el tampouco é un gran cantante, non? Pero é un autor, sí que é. Agora, estilo seguro que é moi distinto. Non te sei que decir. Tiña que ser un pouco mestura de cousas, non? A ver, un cantante de folk, cantautor, sí, claro, que é un cantautor. Realmente, el defínese como un cantautor. Máis autor que cantante, non? De feito, o cantante era Garfunkel, non?
Para él sempre fala de eso, de Garfunkel como un talento da súa voz. Dicía, non había ninguén que cantase mellor que a él. No instituto, que xa se coñecían desde a época do instituto, desde nenos coñecíanse. Compartían o mesmo, prácticamente vivían casa con casa, os dous, no barrio de Queens. Non sei con que se pode comparar, pero bueno, é unha boa pregunta. Unha pregunta que non sabería contestar. Na música actual, alguén que... El sí que tivo moito contacto con moitos músicos da súa época, con John Lennon, Paul McCartney, con... Claro, son a xente da súa xeración, non? Realmente. Joan Baez, Carole King, un pouquiño con toda esa xente. Así que, bueno, gustoume poder compartir esta afección, esta parte tamén de min con vos. Sin dúbida, para min, o músico favorito. Ben, se queredes para rematar, antes de que se sean as 6:30, podemos xogar a un de outros mapas, meu ou non meu, de alguén. Quedan pendentes o do Puskis, que falamos outro día de xogar mapas. Falamos outro día de dúas cousas, de facer mapas das suxerencias que houve aquí no chat, que houve suxerencias de museos. Estaba aquí Javier outro día, Javier Balea, falaba de museos, tamén falamos de faros, falamos hasta de pendellos, facíamos un pouco tamén esa coña. Teso de illas, pero apenas ten 13 localizacións. Bueno, pois se queres en case todo no mesmo sitio. Claro, se queres para un próximo xoves, con algunha localización máis, se pode ser, probamos o de centros de ensino. Mira, está aquí Pablo Rodríguez de Vila, que entrou antes. Xa somos aquí 2 mestres, así que estos xa somos maioría. Se facemos votación por gremio, sai gañando centros de ensino. O de centros de ensino había que facelo un día na túa canle, que tes aí un montón de xente, e un día facemos aí o... A ver, vale tamén para o CST. Así o CST xa se pode ir preparando con imaxes. Son 13 illas diferentes, iso sí, pois se queres facemos o teu. Son 13 illas diferentes, son suficientes para facer unha partida. Podemos facelo, vale? Incluso mellor datenos tempo a xogar os dous. No de Pablo seguro que saia xente que xa deu clase nos que saian. Seguro, non? Segurísimo, certo? Segurísimo. Vale, pois proba se queres. Probamos. Con cal probamos? Probamos co de Puskis, probamos co dos centros de ensino, probamos co dos colexios e despois probamos co de Puskis. O das illas. A mí tanto como que irades. Se queres o das illas e Puskis que comparte aí, ou mira, buscamos o de Puskis aí, certo? No chat Gesser vou e miro, vale? Que o teño de amigo e busco por as súas... Ten varios, Friends. Perfecto. Entón, nada, de coles de Isámolo. Además, estamos aquí de coles, estamos a tocar a de coles e institutos. Tes razón, Pablo, tes razón. Onde teño aquí o Puskis? Estou buscando el Puskis. Aquí está el Puskis. Está aquí mira con quen se codea el Puskis, Cuidado con el Puskis. El Puskis. Illas. Imos a ver as que ten aquí bueno, el Puskis cando aparece sempre o seu perfil, sempre temos aquí a cousa de que ten todo o mundo feito. Sí, moi fácil xogar. É moi fácil xogar desde o PC. Non tens que ter conta en absolutamente nada. O único que tens que facer, Pablo, é entrar nese enlace, é un mapa de todo o mundo, e aí tens que marcar o lugar no que esteamos, cando aparecemos aí, en que illa estamos. O marcar, vais a crear un whisper, un susurro de Twitch, que o compartes aquí despois no chat, e xa está, non hai que facer nada máis. Sí, eso chino PC, non hai problema. Miramos primeiro a descripción dos mapas do Puskis. A ver que ten por aquí. Baixamos. A ver que fixo o Puskis, se fixo os deberes ou non fixo os deberes. Sí, con móvil tamén se pode, pero é moi complicado. Se non pregúntalle o Samama que xogar con móvil é dificilísimo. Bueno, estos son os mapas del Puskis. Ten variedade de cousas. Galicia Urbana, Algeciras, Spain without Catalonia, League of Legends lore, ten un de Galicia máis o Bercio, Atlantic Island, Bertamiráns, Test e ten máis. O de Illas Atlánticas tamén está ben. Pero este de Illas Galegas, que é o que fixestes agora, podemos xogar a este.
probamos neste, vale? Aquí está o de 13. Moi ben. Estivo facendo os deberes, é dicir, a Puskis hai que poñerlle boa nota. Algeciras e de Containers, que che diga yo Puskis de que Algeciras, se é Algeciras ou se ten algún... se é unha metáfora de algo. Directamente, non? Moi ben. Bueno, imos empezar, despois a mellor Pablo que se una na seguinte, vale? No segundo intento. Empezamos aquí. Damos a play. Sí, por suposto. Mira, cada vez que para poñer cigazón basta... Bueno, xa che puso tamén aí, pues que sí. Aí tes a... Xa digo, aparece aí un mapa de todo o mundo, aí podes aproximar, marcas, e no momento que marcas vais a crear no portapapéis vais a quedar pegado ás coordenadas realmente. O único que tens que facer, non tens que facer nada máis que copiar, digamos, e pegar aquí no chat ou enviar, esa está, non hai que facer máis. Vamos a empezar a ver cal é o primeiro sitio, e así tamén nos vamos situando. Primeiro lugar, primeira illa que nos pon aquí o Puskis. Imos facer unha volta ao redor. Temos aí o faro. Temos faro, ubicación. A foto é moi nítida, vese moi ben. Que a veces o problema destes lugares é que a foto pode ser borrosa. Temos aí unha muller aí facendo unha foto. Temos aquí outra pista desta edificación que hai aquí. Que máis temos por aquí? A ver, horizonte. No horizonte que se ve. Claro, estas son ubicacións son complicadas. Eso de Galicia, sí, non? Eso de Galicia, certo. Son todo illas galegas. Creo que a mellor pista vai ser por este lado, verdade? Por aquí. Por aquí, pode ser. Mellor pista neste lado. Eu xa estou pensando onde podo ir. Onde pode ser. Onde pode ser. Así que, eso. Vos marcade, pois marco eu, pecho e marco eu. Son illas galegas. E o mapa que fixo Puskis Celta, son illas únicamente galegas. Son illas galegas todas. Fixo un mapa de 13. É un mapa novo, non? Creo que non o xogou ninguén aínda, non? Sí, sin problema. Damos unha voltiña rápida. Fago así un poquinho aumentado para ver algo mellor. Allí tamén ao fondo tamén se ve terra. Avanzamos por aquí. O faro está aquí todo como alrededor está blindado este faro, Non sei se este faro se seguirá funcionando, non creo, porque está en unhas condicións, ou mellor sí, quen sabe. E aquí o que estamos marcando antes. O compás nas fotosferas non é moi fiable, pero bueno. Para a pequena que mandei o triple acuntis. Marchase o triple acuntis. Bueno, non vi que marcaras, marcaches, moi ben. Repolete marcou aí, clavou, non é? Eso é impresionante, acertaches, moi ben. Bueno, Puskis marcou aí, pero Puskis fixo o mapa, entón está facendo aí un pouco... Está facendo, indo así como de coche escoba. A que chera, papá, tamén acertou ainda máis cerca, Usamama, 112 km, aí marcaches seguro outra illa. Triple de Usamama, un triple habitual de Usamama, que a veces entran e a veces non. E Pablo tamén marcou aí, a 15 km. Moi ben, pois pecho, estamos xogando aquí xa máis xente, fantástico. Eu pecho e eu creo que pode ser nas Sisargas por aquí. Non sei se o que se ve aí é Malpica. Entón,
Non sei se pode ser aquí isto. E era aquí, non? Todos fomos un poquinho, bueno, varios fomos aquí a Sisarga. Porque a verdade é que Malpica ten tamén ese aspecto, non? De esas casas aí todo un poquinho como apelotonadas, e de, se coñecemos esta illa, pois así. Entón, eu quedei aquí máis cercano, a Quechera Papá tamén estamos aí case pegadiños, Repolete tamén estamos aí na illa, acertamos illa. Onde foi Pablo? Pablo marcou aquí, unha illa un pouco, claro, marcaches un pouco máis no interior, está nun sitio que é unha pasada, mas está tan totalmente de acordo, é dicir, que Malpica está nun sitio fabuloso e é unha pena ir ali, urbanísticamente é un sitio que impacta polo horroroso que é realmente, non? Usamama, fuches aquí, bueno, fuches a Ons, a Palla das Moscas, a pequena que hai ao sur. Non soubeches marcar ben no mapa, Pablo, porque marcaches, claro, interior. Marcaches, quedouche marcado aquí, eres o 4, sí. Quedouche marcado aquí, e claro, foi a coordenada que compartiches. Pero bueno, todo é aprender. Aquí todo é aprender. E Pusquis, bueno, marcou aquí en Ourense, moi ben. Marcou aí por desmarcar, el fixo o mapa. Moi ben, ollo que temos aquí duelo a Quechera Papá Mallalego. Un duelo en la cumbre. A ver en que illa estamos agora. Imos dar aquí unha volta. Nesta foto vese un poquinho borroso a parte de abaixo, pero bueno, apreciamos ben o sitio. Estamos nunha illa tamén que ten cerca terra, non? Está esta illa, esta pedra, creo que é unha boa pista. Aquí temos máis pista. E xiramos... Vale, de acordo. Repolete aquí foi directo, non tivo dúbidas, Repolete. Duelo de mentes. O duelo de dementes tamén pode ser. Creo que cando fixen o mapa eso mirábase ben. Bueno, pero apreciase bastante. É dicir, ao mellor non sei, ao mellor é un problema de que non se ve nítido. Que a veces tarda en poñerse nítida a imaxe, non? Porque é curioso que se ve moi nítido unha parte e despois a outra non. Había que dar puntos, como se fose no Kahoot, non? No Kahoot dan puntos pola rapidez. Antes temos aí en ciencia e tal, facendo aí un Kahoot, e se era rápido, pois daba máis puntos, claro. Había que dar puntos pola rapidez, tens razón. Pois debían facer iso. No Yogueser hai xogos que son de rapidez, que son os Battle Royale e todo isto, que, lógicamente, aí depende tamén da rapidez. Se eres moi rápido, acertas antes o país e eliminas o outro. A Quechera Papá tamén marcou, tamén acertou o sitio. Así que temos a Quechera Papá, temos a Repolete que tamén marcou, Pusquis, faltanos o triple do Usamama, que a mellor vai directamente. Pablo tamén marcou, e Usamama tamén. Vale, fenomenal. Perfecto. Triple do Usamama. E eu vou marcar, eu creo que na illa de San Simón. Creo que aquí hai de San Simón. Capela de San Simón pode ser, eu estou confundido. Pero dame esa sensación que pode ser. Capela de San Simón, bueno, marco aí, non sei. Aí estábamos, non? Era a illa de San Simón. Por esas esculturas tamén, porque ten aí tamén unha capela ou algo. Entón aí marcamos, estamos aí os dous. Sí, o sitio o máis exacto posible, supostamente o lugar onde está feita a foto, desde o lugar onde está feita a foto. Mesmos puntos. Estamos aí. Canto máis exacto, máis puntuación che vai dar, sí. O máximo son 5.000 puntos. Aquí estamos 1 e 2, que somos Madaleva, Quechera Papá, e depois Repolete tamén por aquí, e Usamama marcou... estou marcando, dicindo un mal. Usamama marcou outra illa, foise aquí na ría de Noia, de Muros e Noia. Moi ben, continuamos. E agora, onde estamos na terceira, aquí hai area, a cantidad de area grande, e imos ver, a ver onde estamos. Onde estamos? Vou facer esta panorámica.
Aquí estamos todos coa cabeza dándolle voltas. Onde pode ser isto? Illa, A ver, por aquí que temos... Para este lado... Repolete se marcou. Repolete está indo disparando rápido. E marcou, está a 3,3 kilómetros. E por aquí... Se queres que ensine algo, que mostre algunha parte, mostro, Que me digades vos. Triple do Samama tamén, 35 kilómetros. A Repolete marcou antes rápido 3 kilómetros. A que se ve do outro lado. Sí. Perfecto. Se queres amplía un pouquiño. De feito parece que se ven máis dunha vila, non? Vens aquí montañas. Sí, aquí hai pista, por lo menos información para poder decidirse. Temos por aquí... Podo aumentar un poquinho máis, pero se aumento xa se ve bastante borroso. Exactamente, Farón, é o que falta. A pista que nos faltaría, non? A pista que falta, aquí di Farón. Sí, non pasa nada, cando das dúas veces, diche iso, diche que cando pides unha vez, avisa que xa marcaches antes. Só permite facelo unha vez. Vale, marcastes por aí, queda que chera papá, que está aí matinando onde pode ser. Temos aí a Repolete. Por agora Repolete primeiro, Pablo con 34. Mira, Pablo e o Samama, pois a mellor están cerca un do outro. Porque están a 34,6 e a 35,8 do lugar. Equivoqueime de praia. E que chera papá marcou aí a 21,4 kilómetros. Nin idea esta. Pecho e intento eu. A ver se o consigo saber. Parece a Ría da Arousa. E estou pensando en se pode ser unha illa que está por aquí, que é Areeiro. Non, Areeiro, chamase Areeiro. Areoso, pero non sei se será. Vou marcar esta, que ten bastante sona últimamente, pero non sei se é esta. Era aquí, sí. Ten sona bastante na zona aquí. Non ten moito mérito porque eu vivo aquí ao lado. Areoso. Vivo aquí en Vila García. E é unha illa que estáse convertindo un pouquiño na moda de ir aquí, que non se pode ir, non hai dereito a ir, non podes afondar aquí o barco, pero como é tan bonita e está no medio da ría, está vendo un pouco este problema. Últimamente sai tamén nas noticias, na prensa, de que van a acabar con ela, de tanta explotación, de xente que, pois eso, que chama a atención, coller un barco, ir ali, e no verán creo que xa hai problemas. De masificación, incluso nun illote, porque non é unha illa pequena, é un illote. Areoso. Eu moitas veces vou aquí, cando vou á praia, vou por aquí tamén, por esta zona, Carreirón, por este lado de aquí. Un día levaron un quad ali. Por lo claro llevan a perejil, é certo. Un día levaron un quad, eso sí que xa non sabía eu isto, que levaron un quad ali. Ostras, que increíble, é increíble a xente o que se chega, Repolete marcou aí, equivocouse de illa, pero está na zona. E que máis os demais? A que chera papá foi a de Tambo, claro, aquí. Perfecto, moi ben, claro, tamén, bueno, podía ser. E os que marcastes, al Pablo... bueno, fostes pero onde marcamos aquí? No, Pusquis foi aquí, estou confundido de sitio. 4 ou 5, onde están? Pusquis despistoume aí o Pusquis. Fostes ás CIES, vale. Fostes a CIES. Pensastes en CIES, tanto Pablo como o Samama. Pensaste nas CIES. Pois é un illote que hai aí no medio, pero que sí que é certo que últimamente sai bastante nos medios de comunicación. Cuarta illa. A ver que temos aquí. Curioso este sitio,
Era el Hierro. Obrigáchesme a ir ali, ao Hierro. Eu seguindo a liña vermella, atopei ali a Puskis nas Canarias. Digo, onde está o Puskis? Meteuse nas Canarias. Imos dar aquí a típica panorámica. Curiosa esta illa, non? Que teña estas casas. Aquí ten que haber tamén unha historia interesante. Hai unha historia ben chula nesta, sí. Pois agora sí que eu non son capaz de identificar. Sin embargo, polo lugar e polo que se ve, ten que ser... Ostras, non sei onde estamos, non? Porque parece como abandonado, un sitio onde viviu xente. Entón, aquí... que pasado o sitio, sí, a verdad que o sitio parece como un escenario así dunha película, eh? Non sei se hai aquí algo, non, pensei que poña algo, pero non, son marcas aleatorias, ocasionais, non ten nada de... unhas rochas aquí detrás. Bueno, hai que felicitar o Puskis por facer este mapa e atopar estas ubicacións e atopar estas imaxes, claro. Para gravar un western galego raro. Así, aquí dá para gravar algo, O escenario xa o temos. Só falta o guión e os actores. Actores e actrices. Farón, mira, marcou aí. Farón decidiu aí marcar o sitio. Marcou aí o sitio, 44 metros, está susto, coñece esta illa. Coñece o sitio no que estamos. Caramba, ostras, sí que sabedes, aquí sí que estou perdido, Aquí sí que estou perdido. Non teño nin idea onde podemos estar. A verdade é que non teño nin idea onde podemos estar. Pechamos. Aquí remonta seguro, Pechamos e non teño nin idea. Estaba pensando ao principio nunha que está cerca que Cortegada, porque tamén ten así como casas e tal, pero non me parece que sexa Cortegada. Entón, bueno, non sei se marcar. Vou facer o típico hedge de marcar un sitio polo medio. Illa da Creva vou marcar, pero nin idea. Tamén teño intriga por saber... faltabas ti, Osmama, non te me din conta, perdoa, Osmama. Faltabas ti. Non me din conta que faltabas ti. Ibas lanzar triple ou tiñas claro máis ou menos onde ir? Non me din conta, Bueno, illa de Sálvora era. Pois mira, era Sálvora. Jolín. Pois moi ben, non identificaba Sálvora. Illa de Sálvora. Non sabía que a illa de Sálvora tivera tanta edificación dentro, non o sabía. A verdade que non. Teño estado aquí en Aguiño, que está aquí diante. E hai unha historia interesante, pois nada, estaba aí completamente confundido. A historia das tres mulleres, eso sí que o teño visto, porque o colexio de Aguiño cambiou o nome por as heroínas de Sálvora, chamase agora, a escola que hai ali, a escola pública de Aguiño. Pero, bueno, non sei a historia. Salvaron a 48 mariñeiros dun naufraxio. Claro, por ese motivo, por eso se chaman as heroínas de... Increíble. Moi ben. Pois nada, eu moi lonxe, mirade, a puntuación miña e a vosa moito máis alta. Todos por aquí, marcastes, salvo eu que me fun fora, bueno, e o Puskis que está marcando aí, pero porque fixo... Que tal, Gamer, que tal? Como vai a cousa? Como vai a cousa? Aguiño é a miña terra de verán. Ah, sí? Pois entón sabías o sitio nesta ocasión, non? Coñeces o lugar. Moi ben, pois imos ir a última illa do mapa de Puskis. Que non coñeces a tanto o sitio de Aguiño. Vale. Non coñecías o lugar, digo. Vale, imos dar aquí a volta. Temos aquí un faro tamén curioso. E que temos alrededor? Aquí temos bastante que ver, non? Ao redor. Ostras. Pois vaya barcos hai aí.
Bueno, sí, temos aquí, claro. No. Vale, perfecto. Bueno, non me daba conta de un pouco, e así. Vamos ver por outro lado, a ver se temos cara a este lado. Continúo. Aquí hai algo. Bueno, hai un símbolo aí. Está claro que as mellores pistas están deste lado, ¿no? Por esta banda. Vou facer outra vista por esta parte da illa. Vale. Moi ben. Pois aí temos a xente que marcando, Repolete 30 metros, Farún 17,2 kilómetros. Está claro que Ourense non é. Non. Podía ser no río Miño, pero no río Miño, illas así tan grandes, non hai. Ou no Sil. Pero tanto non hai. Como illa, é moito dicir. Usamama marcou aí 23 kilómetros. A ver se non me esquezo de ninguén. Falta aquí a Chirapapá. Pablo, se anda por aí. E Gamer, se queres aquí, que sexa na última da partida, probar, intentar adiviñar onde estamos. Pablo marcou 24,3. Esperamos por Gamer. E despois pechamos e intento eu. Gamer aí probou tamén 47,9. Vale. Pechamos e a min dame a sensación de eso, de que estamos na ría de Pontevedra, non? Parece a ría de Pontevedra. Ría de Pontevedra. Isto parece que estamos aquí mirando cara a Marín. Eu diría que Illa de Tambo, porque debe ser a Illa de Tambo, o que se ve aquí é a Ence. Illa de Tambo pode ser. Bueno, vamos marcar aquí máis ou menos por aquí, por o medio. Víase Ence todo, verdade? Sí. E como non darse conta un poquinho de que sitio era. Pero é máis na punta, claro, por eso se vía o mar. Moi ben. Quen máis aproximou foi a parte de Pusquis, foi Repolete, que marcou aí. Eu marquei aquí no centro, que terceiro, que Chirapapá tamén marcou aquí un pouquinho máis cara a este lado. Farún, onde está Farún? Farún foise aquí a sur de Cangas, na zona de Cangas. Usamama esta vez foi a Cortegada, na Ría de Arousa, e Pablo foi a Illa de Toralla, aquí en Vigo. E Gamer, por último, probou sorte indo á zona tamén de Noia, na desembocadura do Tambre. Farún está en Bavia, a illa é en Bavia. Creo que en Bavia non, porque en Bavia creo que é en León, non creo que as illas. Venimos ver o resultado final. Resultado final, creo que hai gañador. Non sei por que me dan poñame en isto. Sí, yo ahora sí que de que... Temos aí a Repolete primeiro. Gañador Repolete. Non saliu o Faro non acaba de sair, nin os nin os pon. Non sei por que. Repolete 23.371 puntos, a que Chirapapá 20.502, eu 20.234, moi durísimo, estivo super reñido aí, super entretido. Pablo, diploma olímpico, 12.597, Farún probou 2 veces, Pusquis é o seu mapa, Usamama probou 4 veces, non 5, e Gamer que acaba de entrar a facer unha. Quedan 8 ubicacións máis. La Toja estaba evidentemente, evidentemente. Está aí o Pusquis poñendo La Toja para que quede claro que é como se le escribe, porque se non se entiende. Si pos a Tosa, xente confúndese e vai cara ao outro lado. Moi de Rías Baixas o mapa, saiu ao final, si, a verdade é que das Rías Baixas saiu casi todo, non? Casi todo. Falta aí polo norte compensar. O Pusquis tira un poquinho para o sur. Pero bueno, saíron as Sisargas. Non hai moitas máis illas aquí no norte e outras, pero non hai cobertura. Ese é o problema.
Eso moitas veces é o problema cando faz o mapa, non? De que, aínda que queres de algún sitio, a mí dame moita rabia. Dices, este sitio é interesante poñelo, pero pois non hai foto. Se pos a tos alambres como a mesa de normalización lingüística. Exacto. Moi ben. Vale, pois fantástico. Imos rematar o directo de hoxe, que tamén foi moi entretido. Foi moi divertido. Para min foi moi divertido, moi entretido. Espero que tamén para vos. E verémonos na outra. Así que boa tarde a todos. Pablo, pois alégrome moito que che gustara. Xa sabes, aquí andaremos os xoves. Estou tamén, como dixen outro día, pensando en facer un directo noutra hora, outro día, pero xa o anunciarei polo Twitter, así que estade atentos por se queredes entrar nun directo a unha hora un poquinho máis decente. Pois nada, fenomenal. Estivo moi ben, moitas grazas, Deica, outra, fantástico, moloume o xogo este, boa tarde, ata logo, moi ben. Pois eso, fantástico. Non sei se hai alguén por aí para facerlle unha raid. Non sei se hai alguén máis, se buscamos aquí, se hai alguén para facerlle unha raid, que sempre está ben. Se non, o que pasa que, como sempre, desta hora, non sei se hai alguén. Bueno, está aí no wall por aí, vamos mandarlle no wall, se vos parece. Está aí no wall por aí, facemos a raid aí no wall. Está agora en directo. Está. E nada. Vémonos na seguinte, de acordo? Que esteades moi ben. Vémonos. Chao. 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 Esteades moi ben. Vale, que había pasillo aquí, Dios. Puf, mira, esta partida se va muy mal. Mediarevo nos acaba de facer por aí unha raid, así que moitas grazas. Estou intentando non morrer, pero agora mesmo é misión complicada. Non vexo un carallo. Aí hai un inimigo. Onde? Non sei. Que morrerá antes? El ou eu? Seguramente eu, porque teño 10 de vida. Na verdade que este intento xa non sei moi ben, pero non pasa nada. Volveu a pasar exactamente o mesmo. Acabo de comer unha trampa. É que non teño... como unha cousa que realmente non hai tantos videoxogos, non teño moito costume de coller e dicir, pois paso por un sitio e miro para o chan se hai un cable e todo estoupa. Claro, eso, por exemplo, cando xogas a Rainbow Six, que é así un pouco, digamos,